Dende o Concello de Meis cualificaban a celebración da terceira edición de Meus Viños como unha proba de fogo para coñecerse a festa gustaba entre a veciñanza. E o resultado non puido ser máis exitoso. Cento de persoas visitaron a vila durante a fin de semana superando con creces as máis de 1000 copas vendidas no 2019. Unhas xornadas para celebrar a importancia da viticultura en Meis. Son bodegas de Meis, son adegas de Meis que están aquí ou cooperativas da que son socios, veciños e veciñas do noso concello. É dicir, que este é unha festa ou feira do viño totalmente do noso concello, unha festa do viño na que sentimos efectivamente o orgullo de ser de Meis, o orgullo do noso viño, e eu sempre que teño aquí o meu amigo querido alcalde de Cambado, sempre lle digo que a festa do viño do Albariño non nos queremos comparar que a festa do viño de Cambado, e nunca o faremos porque isto é algo totalmente distinto, pero gran parte do viño que se vende na festa de Cambados está cultivado nos terrenos de Meis, e creo que todos os veciños de Meis o compartimos. Tras a edición do 2019, que foi a primeira, a do 2021 fíxose adaptada á pandemia. Esta volveu á normalidade e todos os eventos realizados completáronse, tanto show cookings como túnel do viño e a cata, unha festa que pon de manifesto a calidade dos viños de Meis. Estamos a celebrar o orgullo de ser de Meis. É moi importante que a xente sinta orgullo do lugar ao que pertence. Estamos celebrando a calidade de uns viños insuperables de toda esta comarca tan fermosísima do Salnés. Estamos recuperando que saímos da pandemia e xa podemos estar xuntos e levantar unha copa e brindar por todas e por todos nós. Durante os 3 días de celebración, a carpa estivo repleta de persoas que quixeron gozar dos viños, das adegas ou dos viticultores de Meis. O pregón do evento correu a cargo de Loli Calvo, presidenta de Condes de Albarei e meisina do ano. Coidemos o traballo feito e sigamos actuando con prudencia e sentidiño. Non corramos o risco de morrer de éxito. Poñamos sempre por diante a calidade e o bo facer. De nós depende que o futuro do Albariño Rías Baixas siga colleitando recoñecementos e se consolide e perpetúe como un imprescindible nas celebracións e nas emocións compartidas. A carpa de Meus Viños, de feito, quedou pequena para todos os visitantes que se achegaron a gozar da festa. Dende o Concello consideran que o éxito desta edición significa a consolidación da festa e xa pensan en ampliar os espazos no vindeiro ano.